así que andas na procura dun deporte no que non teñas que mover o cu do sofá. Pois ben, teño unha boa nova para ti e outra mala. A boa nova é que existen deportes nos que podes estar sentado. A mala é que todos eles van precisar de disciplina, dedicación e duro adestramento. Que aínda así che interesa coñecer estes deportes? Pois non perdas ollo e escoita este profesional. De seguro que te verás identificado. Escollín xadrez porque xa que é un deporte no que se decide moito a habilidade mental o entrenamento e como te sepas desenvolver no tableiro. E no que surxen diferentes situacións nas que tens que pensar e razoar moito para conseguir facer a mellor xogada. Pois sí, o xadrez. O deporte por excelencia, para aqueles que viven cansos. Mais que saibas que estar sentado non implica estar tranquilo ou relaxado. O xadrez é un deporte que precisa de moita concentración e estudo. Un bo xadrecista pasa horas estudando os adversarios, coñecendo as diferentes aperturas e investigando todos e cada un dos movimentos. Un exercicio mental constante. Ah, que é a primeira vez que escoitas falar deste deporte? Pois atende. Sempre comezan movendo as blancas. Empezamos normalmente cos peos, cos que podemos facer como se foran o muralla. Os peos son os únicos que non van para atrás. E móvense pouco a pouco, así que vamos ter que mover con cabeza porque non podemos retroceder. Tamén temos os alfiles que moven en diagonal, as torres que agora están encerradas pero moverían en línea reta, os cabalos son a única peza que pode saltar outras pezas. E move en L, sempre fai saltando, saltando este peón, un, dous, e pa un lado. O obxectivo do xogo vai ser comerlle o rei ao enemigo. Sobre todo podes usar a reina, que é a mellor peza do tableiro e que móvese muchísimo, móvese como alfil e como torre ao mesmo tempo. No reloj vamos poñer un tempo para cada xogador, podemos poñer pouco, por exemplo, estes chicos que están aquí xogando rápido para pasar o tempo están xogando 3 minutos e cando se xogan competicións máis serias normalmente xóganse con 90 minutos cada un e cada xogada danche 30 segundos. Así que as partidas profesionales solen durar entre 3 e 4 horas, que é bastante tempo para botar pensando. Pois ao final, todo se resume nunha disputa entre dous bandos que teñen como finalidade capturar o rei do seu adversario. Parece doado, non? O xadrez gustame moito porque é un deporte de pensar, o cal a mí me gusta bastante. E, bueno, encantame xogar, encontrei moitos amigos. Outro deporte ideal, se queres estar sentado, é o automobilismo. Aínda que xa che adianto que pouco ou nada ten que ver cunha experiencia Netflix no sofá da túa casa. Que non me crees? Atende a rutina de adestramento. A diferencia do que pode pensar a xente, pilotar un coche de carreiras ou un carro ou calquera modalidade, necesitas un nivel de concentración moi, moi, moi alto e físicamente tamén te cansa. Aquí nestes coches pasase moitísima calor, non teñen ningún tipo de, pues eso, de aire acondicionado e demais, a roupa que se leva pues, dá moito calor e ao final pues, estás traballando, como quen di, pues, nunhas condicións que son bastante complicadas. Se non estás ben físicamente, pues, pódese practicar, pero ao final todo repercute no resultado. Un deporte no que tes que empregar sempre os cinco sentidos, xa que a estrada pode estar chea de fochancas ou convertida nunha auténtica lameira, polo que se non espiles, acabarás de pechacancelas. O equipamento básico que se necesita para competir, básicamente, bueno, é unha roupa ignífuga que se leva como roupa interior. E despois por fora, pues, o mono que vedes, levamos sempre o sotocasco, vale, que é unha funda que se pon na cabeza antes de poñer o casco, que tamén é ignífuga, os guantes de protección, que tamén son de un material ignífugo. E despois, por último, o casco, que cando ti, por exemplo, tes un golpe, que como levas o casco, a túa cabeza pesa moito máis, evita pues, que salga disparada hacia adiante, para que entendades, vale? Todos os coches teñen que ter unhas medidas de seguridade para poder competir, que principalmente son as barras que vedes aquí. En caso de accidente, pues, digamos que o que se busca é ter como unha cápsula de seguridade, no que o piloto e o copiloto
pues estén o máis seguros posible. Un extintor tanto de man para que en caso de que haxa algún incendio pues podamos, tanto co piloto ou piloto, facer uso del. Pois levamos asientos especiais, que son solo para competición, e os cinturóns, como podedes ver, que son pues, con moitos máis anclajes que un cinturón de calle que podedes ver nun turismo normal. O que a nivel de seguridade para poder competir, estas serían as principais cosas que farían falta para adaptálo. E cando che entra a preguiza, lembra sempre que o peón, a pesar de moverse a modo, é a única peza do xadrez que pode converterse na peza que queira. Así que perde o medo. Da igual que non teñas práctica ou experiencia, achégate ao club de xadrez ou automobilismo que teñas máis preto e adestra a túa lingua desde hoxe mesmo.